Veolia como Viacua e a Xunta de Galicia, especialmente Caín, ten sobre a neutralidade en carbono, a descontaminación, a descarbonización e a reducción de residuos ou aproveitar esos residuos para xerar produtos de alto valor engadido, pois fai o que permite que todas estas accións teñan éxito, non? Nós seguiremos apostando pola innovación dende Viacua, sempre contaremos ca axuda de Caín e da Xunta de Galicia, e agradecervos desde logo estar aquí e xa veredes como os resultados han sido vos e serán vos. Viacua y Zetacua llevan años colaborando con la Agencia Galega de Innovación, pues a través de nuestras unidades mixtas de investigación. Esto demuestra que es un modelo de cooperación entre empresa y sistema científico-tecnológico no solamente estable, sino también eficiente. En 2022 se crea el primer centro de investigación, SIGAC Circular, donde una vez más ampliamos este campo de actuación y nos focalizamos en la descarbonización de Galicia a través de la conversión de los residuos de origen industrial, urbano, rural, pero también agrícola, en nuevos productos de alto valor añadido. E hoxe, penso que podemos dicir que Galicia ten unha realidade moito máis circular. E agora o reto é seguir avanzando, seguir desenvolvendo novas tecnoloxías verdes que ao final nos acheguen a un futuro moito máis sostible e competitivo. Deste xeito, o centro entronca directamente coas prioridades que se marcan desde Europa e encaixa perfectamente cos eixos prioritarios da Estrategia de Especialización Intelixente de Galicia a RIS3. Quero felicitar a ambas entidades polo colaboración tan proveitosa que levan 10 anos cos resultados que ademais hoxe tivemos oportunidade de escoitar destes últimos 3 anos. Unha colaboración que esperemos que poida continuar e que siga dando froitos e que siga colocándonos no panorama internacional en canto, neste caso, a circularidade.